En Marín atopamos unha xoia en pequeno formato, o cine máis antigo de Galicia, que comezou a ofrecer filmes en 1943 e que tamén é o máis pequeno do país. Varias xeracións da familia Carballo proxectaron as ilusións dos seus paisanos durante 80 anos. Xa non está activo, pero perfecto acéndeo para que siga funcionando. Compartiu con el toda unha vida, comprou no seu pai, ten máis de 80 anos, e achegou centos de historias en imaxes. É o primeiro proxector que tivo o Cine Seixo. As películas viñan, había que coller empalmadas, porque eran por partes, entón había que empalmadas na bobinadora. Entón preparábanse un día antes ou 2 días antes para ter a película lista para proyectar. No ano 1964 cambiouse a Cinemascope, que se estrenou coa película Las nieves de Kilimanjaro. Con el se botouse el Cis, Rei de Reyes, e despois películas de Sara Montiel, de Joselito, de Rocío Dúrcal. Esas películas marchaban moi ben. Pois as películas de oeste, de vaqueros, aventuras. Resistiu a crise dos 80 que pechou case a totalidade das salas como esta e foi o primeiro cine en reabrir na pandemia. Segue vivo, a pesar das dificultades, e os amantes do cine agradéceno. O único cine de toda Galicia, o máis vello, que leva así un montón de anos. Eu cando era pequeno iba con meus pais ao cine, e para levar os pequenos ao cine, pois quero manter esa tradición para eles. Este cine xa pasou por 3 xeracións da mesma familia, empresa e espazo familiar. Aquí os espectadores ata poden usar mantiñas para non pasar frío mentres gozan de cine independente e actual. Así é o Seixo, o particular Cinema Paradiso de Marín.